Boas tardes. Vale, esta é a miña avoa e vamos enseñaros unha receta que é unhas albóndigas de Romanía. Empeza o primer paso. Carne picada, O segundo sal, é un pouco de pimiento negra. e Y é ahora se pone unas patatas, patatas nin fritidas nin cocidas, ajo, allos e huevo con, pan e auga para que as albóndigas non sexan tan duras. ¿verdad? E agora un ovo. E agora vamos a remover todo. Bueno, ahora vamos por a freír a 9 durante hasta que vexamos que están xa fritidas. Vale, contando de que, pois depende da cantidade que queiras, pois vamos poñer máis ingredientes ca outros, digo, cantidade. Facémoslle a forma que, pois como vexamos, tamén puxémoslle algo de aceite e ahora vamos por aí todas as albóndigas que poidamos. E agora, cando está xa quente, vamos ir pondo as albóndigas. E agora que xa puxemos a albóndiga, pois vamos ir baixando a temperatura. E vámola por como vexamos. Por exemplo, nós vámola por a 8. Xa estamos fritindo e tampouco teñen que quedar perfectas. Con que estén ricas xa vale. E agora, cando xa vexamos que xa hai unha parte que xa está fritida, pois damos a volta. E así con todas as albóndigas que teñamos. En Rumanía chámanse chiftele. e estas albóndigas non lle temos que pôr ninguna salsa porque xa a cebola xa lle dá sabor. Bueno, a cebola, allo. Tamén teñen de peculiar que botamoslle patata. Pois en Rumanía pódese comer cunha salsa que é Tomate, aceitunas e allo. Temos que esperar a que tamén se frita por o medio, por o centro. Ás veces, como non estamos seguros ou seguras, pois metémoslle un coitelo para ver se están fritidos ou non. E agora vamos a retirar a un plato. E aquí xa acabaría o vídeo.